onde está a Escola de Santigoso, onde está o centro social, ali tamén se lle botou un pavimento exterior a todo o espacio que hai diante da escola, tamén de adoquín, e se adaptou unha zona que está nun escalón superior, tamén con un pavimento blando para nenos, para o xogo dos nenos, e se puxo un xogo ali, se un xogo novo, se cambiaron os xogos que había, que eran xogos moi antigos, e se puxo ese xogo novo, e aparte se colocou unha barandilla nunha das escaleiras de acceso á planta superior, e agora ali nos queda, pois, ainda nos queda obra, porque a futuro noutro proxecto iría o que é a cuberta, habrá que facer algunha obra na cuberta para impermeabilizala ben, para que funcione correctamente, e tamén se vai a vaciar todo o que é o interior do que era antes o edificio da escola, para que teñan ali un local social os veciños. Tamén nos quedou pendiente a pintura da escola, pero bueno, repito, eso ya nun próximo proxecto.